Que artistazos, dá gusto veros. A hora que toco, que ben. Bueno, pois agora do segundo de primaria van facer unha obra. Ao parecer, Papá Noel está moi estresado porque os elfos non fan nada máis que folgar. Creo que os rapaces son os elfos, si sí, que son. Bo, é que entre esta e a da caja do tou, eu xa estou das Navidades cansado. Porque a cando xa había las muñecas de famosa, vuelva a casa por Navidad, era que ahora, hasta outro día quixen buscar en internet das muñecas de famosa, e xa me aparecían las muñecas de la mafia, que sei que é unha película, que eu xa non sei, pero deñar al niño, su cariño e su amistad, levan yo a capo su dinero e material, porque outra cosa... Bueno, así que todo cambia. Nesta obra, Papá Noel tamén se pasa ao lado oscuro dos elfos, que non queren traballar. E non lle queda outra, así que un aplauso.